Durante moitos anos, as cuestións lingüísticas non suscitaron ningún problema para os galegos e as galegas. A convivencia pacífica e tranquila entre o galego e o castelán, entre castelán e o galego, era un exemplo do noso carácter integrador. Lamentablemente, hoxe existe na sociedade galega unha forte preocupación que nos ten que facer reflexionar, porque os galegos non podemos permitirnos que unha das nosas principais referencias se acabe convertendo nun instrumento para a división social. A inmensa maioría da nosa sociedade rexeita de plano as imposicións e os maximalismos lingüísticos e simplemente demanda poder exercer os seus dereitos en liberdade. Nesta pasada legislatura houbo movementos desde o Goberno que abrían a porta á imposición do galego no ensino, como o decreto, que foi aprobado incluso co informe contrario do Consello Consultivo de Galicia, ou a iniciativa de converter as escolas infantís en galescolas. Pero a sociedade respondeu con moita claridade nas urnas, reiterando a súa aposta pola convivencia pacífica e polo bilingüismo cordial. Enfrontámonos a un reto, o da normalización lingüística, que hoxe é quizás máis difícil de resolver que nos primeiros tempos da autonomía, o de recuperar o consenso, o de trasladar ás aulas a cordialidade lingüística.